Vamos a dar inicio a sesión extraordinaria do Pleno. Antes de nada, ratificar se procede a inclusión dos asuntos da orde do día porque non deu tempo a ter comisión informativa. Sabedes que chegaron os proxectos e encima non pudo ser antes por cousas que subiron a última hora que non podían ir algúns porque o informe, porque non tiñamos disponibilidade unha franxiña dos terreos por ambos lados e entonces houve que volver a encargar outros in extremis. Vamos a, non sei se teñan algo que comentar sobre a ratificación e se non pasamos a votar. Ben, votos a favor da ratificación se procede a inclusión dos asuntos na orde do día e pasamos ao segundo punto, que é a aprobación se procede da seguinte proposta: participación no plan provincial de cooperación ás obras e servicios de competencia municipal. Plan único de concellos, o seu POS 25, ese é o número 2. Leo os acordos a tomar. Pasamos as intervencións. Non estaba mirando sí. Sí, por favor. Si, por respirar non teño que pasar o Proposta de acordo plenario. O Pleno do Concello de Lousame, órgano competente para a adopción deste acordo, á vista das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos POS 2025, acorda participar no Plan Provincial de Cooperación ás obras e servizos de competencia municipal, Plan Único de Concellos POS Plus 2025, da Deputación Provincial da Coruña, cusas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación, separando os que se financian con cargo a achega provincial 2025 e con cargo a achega provincial 2024. Financiamento de gastos correntes que se devenguen no exercicio 2025. Total, achega provincial 2025, 14.722,12, achega provincial 2024, 212.541,82, total de gasto corrente 227.263,94 euros. De acordo co exixido na base 5B1 das reguladoras do plan, a previsión orzamentaria por exercicio 2025 de gastos correntes que se devenguen nesta anualidade e que estean directamente asociados ao funcionamento de servizos públicos obrigatorios deste Concello, segundo a legislación vigente, referidos aos dous servizos que se detallan, que é alumeado público, bens correntes e servizos e mantemento dos accesos a núcleos de poboación, bens correntes e servicios. En alumeado público 150.000, en acceso a núcleos de poboación 77.263,94. Financiamento de investimentos. Achega provincial 2025. Pavimentación interior en chave 54.740,02. Mellora da pista de acceso a Capelo dende AC308 69.448,70. Pavimentación núcleo de Cairo 139.419,10. Su total achega provincial 2025 263.607,82. Achega provincial 2024. Mellora de viario de Agriño, ADP 1104 e outro 57.601,95. Aprobar os proxectos de obras e os pregos de subministracións que se relacionan nesas tabuas. Logo hai un resumo de todos estes investimentos que suman un total de 548.473,71. Segundo, aprobar o plan complementario do ano 2025 no que se inclúen os investimentos financeiramente sostibles que a continuación se indican e aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de prescripcións técnicas. Mellora de viario en CES 31.677,88. Mellora de acceso a Pascual e outro 36.824,63. Mellora da pista de Marrocín de Arriba a Sanguiñal 34.778,12, que suman un total de 103.280,63. Declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado
coas concesións e autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á chega municipal dos investimentos incluídos no POS-Plus 2025 bases se houbera. Solicitar a Deputación Provincial a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou subministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan. E no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achegas ao detalle de cada unha delas, acreditándose que na súa suma total non supera o 100% do seu importe. Autorícese a Deputación Provincial a ter as certificacións da Axencia Estatal da Administración Tributaria e da Tesourería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social, e facultar a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Comentarios. Vamos a ver agora sobre as obras que se van facer. Vamos a ver, vemos que o campo de fútbol non está aí. Sabemos que hai unha diferencia de incremento do ano pasado de inversión da Diputación a este ano de 230.000 euros, que creemos que sí daba para eso. E despois, sobre as obras, creo que non se está priorizando demasiado as obras para respecto a xente ou usuarios que disfrutan delas, de algunhas. E despois, gostaríamos saber tamén sobre a obra de Capelo, se ten saneamento, se vai poñer saneamento por esa pista. Por cal das dúas? A de Capelo, a que vai por debaixo da casa, da casa que hai. Vale. Como vamos a ver? Creo que, bueno, pues, parece-nos, en algún caso, en algunhas das obras sí que coincidimos, en varias. Sí vamos a votar a favor das obras, pero puntualizando tamén que creo que é pouco, xa que o incremento con respecto ao ano pasado é dunha cantidad bastante correspondente. E, bueno, un pouco eso. Eso, que non vamos votar a favor, pero que na nosa maneira de pensar as cousas creo que non están priorizadas como deberían de estar algunhas das obras, e nada máis. Vostede? Nada, bueno, é a primeira vez, creo que non temos unha discusión con este plan de único de concellos. Estamos a favor das obras que se van a facer no concello, todas as obras son necesarias, quedan moitas máis, que xa falamos na comisión informativa. Como? Certo. Xa Falamos, falamos na comisión informativa. Bueno, falamos de que había que facer unhas obras e outras, tal, vostedes están gobernando, as obras que van a nos parecenos ben, pero tamén quería que se escoñecera o labor de Deputación con este Concello cos cartos que se mandan do POS, xa que o seu grupo abstívose na última votación do POS provincial nas bases. Entón, gustaríame que como eu defendo as cousas mellores que son para o noso Concello diante dos meus compañeiros, como poden ser outros temas, como poden ser os da planta, tamén me gustaría que vostede o seu grupo pelexaran que para con eles porque se activaron na votación deste plan. Por agora, nada máis. Vale. Vamos a ver, vou a explicar brevemente, porque ten pouca explicación. O gran incremento que ustedes acaban de mencionar, poden coller un utensilio que escriba, da igual, é facer a subida de precios e o incremento do POS. E ver que non podemos aglomerar siquera, porque se aglomeramos unha obra das que estábamos aglomerando ata agora
facendo por tramos as vías tipo 3, non temos máis que para unha obra e media. Eso é a realidade. Entonces, tenían que ter en conta o incremento de precios. Terían que ter en conta, pois, no campo de fútbol. Expliqueino tamén na comisión informativa. Dixenlle que eu non era de hacer o que lle contestei ao BNG, bueno, neste caso o grupo mixto, que non era de Algaradas, pero que era de traballar, e que levo todo o ano encargando o proxecto, revisando o césped. Eu expliquei aquí cales era o césped que nos conviña, de encargar outro proxecto, xa o teño, levar a consellería, quedouse o conselleiro con el, para ver en que parte poden financiarnos, e despois, ojalá sexa todo, e se non é todo, pois xa miraremos como facemos, pero se está traballando. Se eu dedico 200 e moitos mil euros no campo de fútbol, hai que dicirlle a todos os veciños que lles afectan estas obras, aí agora vostede ve, o mellor ve poucas casas, pero que hai unha acabada, que veo, de casualidade, veo aquí a Antonte, que eu non a coñecía físicamente porque veo a vivir agora aquí, e hai dúas máis para construir, e que necesitan ter o acceso. Teñen saneamento esta parte? Sí. Ten saneamento outro? Teñen cerquísima depuradora, é dicir, non o teñen complicado. Podes atravesar hacia... que teñen de fácil conexión, calquera delas. Se algunha xo ten. Miraremoslo, e iso despois, a partir do pleno do POS. Pero a realidade, con números revisados, e se os queren facer conxuntos, eu ya digo, de obras que non caben. E se están traballando noutras obras para infraestructuras, fondo de compensación, que podamos meter outras que quedaron ahora mismo sin entrar. Sabe que aquí gastos de luz, ou se chegou unha factura, que espero que haxa un erro, de 41.000 euros por mes de xaneiro, cando que todo iso chegou para xaneiro, febreiro, marzo, tiña por aí o papel, e abril do ano pasado. Si iso é así, entonces non sei que ímos a facer. Sin falar de outras cousas que van a suceder, que se dixe que se van a enterar en breve, con outros servicios. Entonces, a realidade é esa. E os cartos do POS, digo sempre que son os cartos que lle corresponden a todos os concellos. Vale? Os do POS, Plan de Obras e Servicios dos concellos. Vale? Por que non aprobaron as bases? Pois, supóñome porque sería, porque quería unha ampliación de... Bueno, vou me informar, non se preocupe que yo de todo, eu lle traslado toda esa información. As nominativas, pois, que desaparezan e que se incluían no POS. Supoño que unha das cousas que sucederán que vai a ser esa proposta. Averigüe tamén vostede, porque a verdade é que non estuve con ninguén da Diputación, pero hai que mirar por que está sucedendo isto. Eu intentei que axudaran no campo de fútbol con unha nominativa ou que poñan unha para deporte, e a resposta que oín vostedes xa saben. Porque xa lle dixen moitas veces, que os diños son que nai de nai, por falar en unha tontería. Nada de nada. Noutro tema, que tamén están aí para facer unha construcción en Lousame que dá servicio a xente con algún tipo de necesidade especial para acudir a ese servicio, tamén me fun a reunir. Neste caso, de outro partido, e largas, e bueno, e sigo traballando en outros departamentos para ver se en algún non hai largas. E a situación é difícil para todos, non solamente para os concellos. Isto é de abaixo, arriba, de arriba, abaixo. Ora, que nos sufre máis? Os que estamos aquí, os que estamos nos concellos e super pequenos, e, como consecuencia, van a sufrir os cidadáns tamén. Todos. Oímos, eso sí, que todos somos cidadáns de Lousame. Eu, cando as cousas están ben, o digo, e cando estou moi preocupada, e esta semana é unha semana de especial preocupación, como nunca, pois, por iso yo traslado así. Cando lle podo dar máis datos, pois o darei, porque terei que traer a pleno varias cousas. Urxentes.
e non fáciles, pero estou disposta a asumirlas. Non podo dicirlle nada máis. Votamos, entón, dígame. Sobre o saneamento que lle falei da pista de Capelo. Sí? A mellor non me entendeu ben o que quixen dicir. Pode ser. O que falo do saneamento é si se vai arreglar a pista, se No, vai no. faltar a pista, depois se vai Pero abrir vostede para ve o meter proxecto, Sí, pero no proxecto non pon o saneamento. pero si pon o que se vai facer na pista. Sí, pero non pon que se van poñer tubos de saneamento. A miña dúda é, No, porque, pero tampouco pon que se vai a faltar todas, ou si. prácticamente sí. Ten para os lados espazo para poder poñer saneamento? Sí, claro. Outros non. Hai moitas pero vías que non, ese pois é aí non vai a afectar. pregunta Si houvese que facer eso, que incluso se poden construir máis casas, hai por onde facelo sin ter que desfacer nada, porque xa miramos, nin ter que romper, repoñer pavimento, porque eso non o podemos permitir. No, a dúda que tiña eu é esa, porque se despois hai que romper o pavimento... Non hai que romper ningún pavimento. Vale. Por os lados é unha pista de concentración parcelaria, por os lados ten suficiente, xa puxemos este ano que se inundaba continuamente, tuvemos que poñer un tubo transversal, contratar unha empresa por urxencia para levar o carro ao río, non sei se percataron, bueno, pois vai a pasar o mismo, é terreno, é terra, entonces abrir por aí e poñer un tubo de saneamento non é o mismo que o mesmo atravesar solamente. Aí de Curillo, que se atravesou cara ao lado abaixo da carretera, hubo que romper a carretera principal. Eu xa fixera mandar a facer en 2 veces, o que subía ata as calles de arriba, non digo nome porque xa sabe como está o rueiro daqui, pero xa se fixo, eso sí que é máis costoso que todo o que haxa que facer aí cunha empresa, un contrato menor para abrir e colocarnos o tubo que temos almacenado. E hubo que romperlo. A outra solución é facer un topo, e sabe, o topo é moito máis costoso. Pois aí estamos. Perdón, Pau. Miraba para ti e non é para ti, porque non quería que mirar. Respecto ao que dixo vostede sobre as nominativas, eu xa me expliquei aquí bastante, xa ainda o dixen no pleno pasado, que Pero vostede non ten responsabilidade. non temos ningún, non, pero eu teño, bueno, eu falei sobre estes temas co equipo da Diputación do BNG, si o PSOE leva unha nominativa para o campo de fútbol de Lousame, o BNG vai a aprobar. Eso que quero que quede ben claro. Pero que a responsabilidade desa área non a ten ese partido. Claro, non a temos nós. Entón, nós, se eles a Pero gobernan xuntos, nós vamos a apoiar. Despois, de frente ao campo de fútbol, non ven ao pos, eu xa non quixen entrar neste tema porque foi un tema que se debateu fai un ano, cando máis ou menos lle fixen eu as preguntas a Silvia e Mariel, sería máis ou menos alrededor dun ano, cando empecé con este tema do campo de fútbol, e tuvemos xunta de portavoces, e acordamos ali un acordo que non ten validez porque non hai acta ni nada, pero acordamos ali de que o campo de fútbol era unha obra que non se podía incluir no POS, porque senón non había para facer máis obras ao Concello. Ese foi un acordo que se leu nesa xunta de portavoces. Nesa xunta de portavoces... Eu non estaba nesa xunta de portavoces. Vostedes saberán. Si vostedes non estaban, estaba a PSDG. Eu responsabilízome do BNG. Eu represento aquí o BNG. Entón, o que non se pode facer é cando unha persoa de portavoz opinar unha cousa e chegar ao sitio e opinar distinto. Eu Cuidado. Eu dixen outro día en claro, eu teño que falar ca miña asamblea. Eu falo en nome dunha asamblea, non falo en nome aquí... Non volvamos a eso, que depois teño que por alusións contestar, non quero, Entón, despois, falaba vostede do reparto dos fondos. Alégrome, unha vez máis, que este a favor agora de que exista o POS, que se repartan nunha zona que... O POS leva existindo desde que estou en política e POS. Desde que se... É máis, o anterior alcalde, ao 2003, bueno,
non vou dicir o Que se comentario, repartan. pero o único que había aquí era o pos. Non nos podemos pisar, señor Villar. Si ten vostede razón, sobre todo por a claridade despois, por favorecer o traballo de quen ten que pasar as datas. Pois que o reparto que se faga con criterios objetivos, etcétera, etcétera. Pois alégrome que estén nesa senda, pero tamén lle poderían pedir a Xunta que tamén cos fondos deles fagan o mesmo reparto, porque o Concello debería ser beneficiado, cousa que na Xunta hai uns concellos que levan moitos máis fondos que outros. E xa non digo solamente de grupos políticos, sino hai concellos onde interesan os alcaldes que levan moitos máis fondos que o resto dos concellos da comarca. Poderíamos estar falando moitísimo tempo, porque cando xa un cumpre anos, ten tanta experiencia, que che dá a vida, non que un sea sabio, vai vendo. O pos, xa lle digo, existe desde fai moito tempo. O reparto é o mesmo que se facía, houve cambios, houve préstamos, todo eso para axudar os concellos, e se nos facilita tamén agora para poder devolver esos cartos unha cantidade. As nominativas a que eu me refiro, non quero poñerlle nomes e apellidos, pero se los puxen neste mesmo espacio físico. Irregulares non, inxustas. E así o manifestei onde tiña que manifestar, que foi ali. Alégrome porque lle den esas obras, pero o que non pode haber é ninguna para o Usame, ou haber unha en 4 anos, e haber para outro concello que vostedes, todo o grupo de goberno, necesita para gobernar, e darlle un concello que aparte non ten necesidade, dúas nominativas que entre as dúas suban 2 millóns de euros. Se iso é xustiza, explíquenme, eu non entendo xustiza, sí. E entonces, aparte hai un plan de subvencións, e as nominativas estánse informando desfavorablemente, e non por un partido, nin por outro, pero mellor hai alguén que a partir de agora non vai apoiar ese tipo de axudas. Que vai a pedir? Que se incluyan co mismo reparto que se está facendo agora, pero non pos. E así nos chegan a todos, non solamente a aquel que fai falta. Pero bueno, a ver se eso se consigue. Eu creo que eso sí que sería bo para todos. Eso sí que sería bo. Aprobación dos acordos lidos anteriormente. Votos a favor. Vamos ao punto número 3, ¿verdad? Si é o pos tradicional. Aprobación, se procede da proposta, aprobación da participación do Concello no POS Plus adicional 3/2025. Chicos, xa procede. Proposta de acordo plenario. O Pleno do Concello de Lousame, órgano competente para a adopción deste acordo á vista das bases reguladoras do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal POS Plus adicional 3/2025, acorda participar no POS Plus adicional 3/2025, cuxo importe de achega provincial asignado no POS Plus adicional 3/2025 que se aplica a reducción da débeda con esta deputación pola utilización do préstamo provincial do Plan de Aforro e Investimento PAI 2015-16 e Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos POS 2017 a 2023 é o seguinte: asignación do POS adicional 3/2025 aplicada a 98.234,10. En a documentación e, bueno, ya supoño que as observacións son as mesmas, porque son saben que o complementario todavía máis adiante, saben que hai dúas achegas, ata 24 e 25, que todo iso está ao mellor é moito máis metido nunha que noutra, pero están os informes e está todo o que nos pide, e aparte os permisos tamén se mandaron hoxe, se suben todos os dous técnicos que teñen que facelo, estuveron cando toda a mañá facendo, e agora firmado por a Secretaria Interventora. Algún comentario maior dos feitos?
Non, só dicir que aquí neste salón de plenos o outro día díxose que había 3 concellos nada máis que había? 3 concellos nada máis con que non tiñan lei da Diputación. Bueno, pero iso pode consultar que é público, No, pero como se pode observarse na documentación que hai, non son nada máis que 3, son 17. Entón cambia... Eu dixo unha información que a mí me pasaron nese momento, a verdade que non me preocupei en ela. A parte... De 17 a todos os concellos que hai na Coruña, creo que 90 e tantos. é unha cifra bastante pequena. E a parte que tamén lles compensaron, pero xa lles dixe que volvería a pedir, porque ainda a compensación que hai un post que para facer frente a esas deudas, nós estamos, todo o que nos vamos metendo. E que vostede discutía no principio, pero da igual, que non, hai eso. E se lle compensou eses concellos con a mesma cantidad. Pero con esa cantidad, hoxe, non poderían facer, nós mesmos, con esa cantidad non poderíamos facer nin a metade do que se fixo. E están disfrutando os cidadáns. Coste interés cero e pideuna quen quixo. Ao principio nunca tive dúbidas desto, a cada compañeros seus e compañeros seus, pois falamos algunha vez, e eu digo, vamos a ver, se está eso a nosa disposición. Nos non o puxemos. Se o podemos facer, se supón poder facer obras, adiantalas a coste cero. Se a pides a un banco para facelo, non é un coste cero, sobre todo naquele momento. Fagámoslo. A tempo, pois pudo non darlo, pero foime dando a razón. E a todos os que o fixemos, totalmente a razón. Igual que cos préstamos IUS, que se temos que pedirlo, podemos a pedir, para obras nas que sea coste cero e que implique facer unha obra que sea importante para todos e sobre todo para dinamizar o territorio. E que quede xa aí iniciada a expropiación que xa que facer, o que teñamos que facer, se é que se fai. Porque están pasando tantas cousas a nivel económico que eu non sei o que vamos a facer. Ni o que vamos a facer, non, o que vamos a poder facer. É o que lle dicía antes, que iremos sabendo pasiño a pasiño. Nada máis que decir. Algo máis? Sí, claro, estaba falando de interrompeuse. Ai, perdón. Interrumpí. Non fui consciente. Dígame. Home, non sei a burla, pero bueno. Como? Non hai ninguna burla, estou dicindo de verdad que non fui consciente de interrumpir, que sei que acabar. Bueno, te estaba comentando dos concellos que son 17 e para min sí que son bastantes, e de 3 a 17, pois sí que son. Tamén se me dixo que... Pero comparen, solamente un apunte. No, de 91 a 17, esa comparación. Dixoseme aquí que deixara de falar tamén porque estaba quedando mal, etc, que esos cartos se nos van dar nun post complementario, é totalmente falso, non se vai dar esos cartos nun post complementario. O Concello. Despois vostede, que é unha tema que tiñamos temas vostede. Vostede a min chegou a dicir aquí sentar neste salón de plenos que esos cartos van a quedar a fondo perdido, que non se íamos a ter que devolver, que esos cartos non se sabe que iba a pasar con eles, etc. E agora xa cambiamos o discurso e dicimos que as obras estas, ahora mismo, se tuviéramos que facer estas obras que se fixeron con esos cartos, que nos saldrían moito máis caras agora. Xa, pero iso non significa que nós non tuvamos que devolver esos cartos. Hai concellos que foron a ese plan e devolveron os cartos. Porque a Diputación sempre mandaba unha carta dicindo que se quería ir adiantando os cartos, que se foran adiantando. E agora vemos como concellos, como o que expuxen outro día aquí, o caso de Mazaricos, o concello, como o caso de Mazaricos, que non ten débeda, agora recibimos cartos que nestes momentos para o noso concello sí que son necesarios para facer obras. Non quero dicir o que sinto, porque pode ser tomarse como unha ofensa, pero non. Iso é tan receso como o pan que ese que hai que pisar para poder dar ás galiñas, de receso que é ese tema. Falámonos millóns de veces. Non cambiei de opinión en ningún momento, sigo mantendo a mesma. Cada vez o que recibíamos da Diputación cada vez, e quero que, por favor, que se non é certo que me corrixa a técnico que está aquí, creo que ela tamén o explicou unha vez, outra vez, e de verdad, non hai máis veces que explicar.
era que nos chegaba un aprazamento da débeda.